A Pobra do Caramiñal conmemora o 159 aniversario do nacemento de Valle Inclán, unha figura esencial na historia da literatura e un verdadeiro símbolo para o municipio. O Concello celebrou esta mañá a tradicional ofrenda cívica na súa honra. A música do grupo Xiada encheu as rúas da Pobra do Caramiñal para dar comezo ás 27ª xornadas de homenaxe a Valle Inclán. A ruada percorreu espazos emblemáticos da vila antes de rematar no Cantón de Leña, onde se realizou a tradicional ofrenda floral diante do monumento dedicado ao autor. O acto é unha ofrenda cívica, por lo tanto un acto de institucións, pero tamén é un acto de ciudadanía. Cando alá por 1999 se creaban estas xornadas Valle Inclán, un pouco por consello do pai de Xaquín del Valle Inclán, don Carlos e da súa nai, doña Mercedes, o que se pretendía era que no Barbanza, en Galicia, houbera un trampolín da imaxen e da obra de Valle Inclán. En aquel momento, obviamente, estaba entre tebras. Pasaron casi 3 décadas, as xornadas se convertiron nun referente de ámbito galego, de ámbito Barbanza. O acto contou coa presenza de membros da Corporación Municipal, do director do Museo Valle Inclán, Antonio González, e de Xaquín del Valle Inclán, neto e biógrafo do escritor. Durante o discurso da concelleira de Cultura, Patricia Lojo, esta destacou que Valle Inclán é un símbolo e unha referencia para o municipio, subliñando a profunda ligazón entre a Pobra e o propio autor, que atopou aquí un refuxio espiritual e creativo. Hoxe conmemoramos os 159 aniversarios do nacemento dunha figura esencial para entender o noso municipio. O pasado, o presente e, de seguro, o futuro de Ramón María del Valle Inclán e o da Pobra do Caramiñal están estreitamente entrelazados ata o punto de que non poderíamos falar do noso concello sen referenciar a este florífero autor. Pero, se mo permitides, tampouco se podería falar do escritor sen falar da súa vinculación á Pobra, pola que sentía unha gran devoción. E isto non é un xeito de decir, senón que temos infinidade de referencias e documentos que así o confirman. A programación das xornadas continuará nas vindeiras semanas con diferentes actividades culturais, como representacións teatrais, obradoiros e espectáculos da rúa inspirados na obra do escritor. Con estas xornadas queremos continuar dignificando o que para nós é xa un símbolo e toda unha referencia. Con elas, buscamos, en definitiva, que os nosos veciños e veciñas coñezan a Valle Inclán non como unha figura presente en multitude de libros e publicacións, senón como o que realmente é para a Pobra, unha voz viva que aínda hoxe se pode escoitar nas rúas do noso municipio. A Pobra renova así o seu compromiso coa memoria e coa obra de Valle Inclán, un dos nomes máis universais da literatura galega e española.